Este é o momento no que o alcalde José Carlos Vidal entregaba a José Luís Baños o cheque de 3.000 euros, que o fai merecedor do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, na súa sexta edición. A súa obra Fora de xogo resultou finalmente a gañadora, entre as preto de 30 presentadas ao certame. Eu quero felicitar persoalmente ao escritor por o relato que fixo neste libro, porque se trata de unha obra que quizá vai máis alá de inculcar o hábito lector ou de inculcar pois un pouco a literatura galega, na nosa lingua, non? Vai máis alá porque, ten un trasfondo máis importante. Felicitar a José Luís por esta magnífica historia que a todos os que estábamos no xurado cando se valoraron todas as obras presentadas nos encantou dende o comezo, e a todos vos recomendarvos a lectura e pensar que cousas tan simples que dades por feito, que tedes todos os días sin ningún problema, pois hai moitos nenas e nenos noutros lugares do mundo que non teñen acceso a moitísimas cousas. É algo tan simple, tan tonto como vos pode parecer xogar ao fútbol nun patio ou nun descampado. Hai moitas nenas no mundo que o teñen prohibido, que teñen que facelas agachadas. Na súa intervención, José Luís Baños agradeceu o premio. Segundo el, a súa elección por parte do xurado colleuno por sorpresa, ao tratarse dun autor máis habitual cultivando outros xéneros narrativos, como é o caso do teatro. É un libro moi entretido, a pesar de todas as cosas serias que dixemos, é un libro moi entretido. Tanto a xente que lle gusta o fútbol, como que non lle gusta o fútbol, de acordo? Animarvos leer abre portas inimaginables, e necesitamos que leades porque necesitamos un mundo mellor. O acto de hoxe servía tamén de presentación da obra, que foi publicada na colección Árbore da editorial Galaxia. Entre o público asistente o alumnado de sexto curso de primaria do Colexio Salustiano Reieiras, que foi agasallado cun exemplar do libro premiado.